azul amante. Cada nube branca pruma. Triste estrela marcha adiante. Diante marcha clarechando. Vegas, prados, montes, ríos. Donde o día vai faltando. Falta o día e noite escura. Baixa, baixa, pouco a pouco. Por montañas de verdura. De verdura e de follaxe. Salpicada de fontiñas. Baixo a sombra do ramaxe. Do ramaxe donde cantan. Paixarillos de pitores. Aurora se levanta. Día de Rosalía.